Bueno, pois boas tardes a todos. Damos comezo a sesión plenaria do venres 30 de maio de 2025. En primeiro lugar, comunicarlles que por resolución da alcaldía que se tiña que asuntar hoxe por motivos persoais delegou en min a presidencia deste órgano no día de hoxe. Empezamos, por tanto, co orde do día, co primeiro punto que é a toma de posesión se procede da concelleira electa doña Begoña Maroñas Maroñas. Aquí, por favor. Pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente coas obrigas do cargo de concelleira e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Sí, tomas en cuenta. Pois nada, desde a presidencia deste órgano, darlle a señora Maroñas a noraboa por aceptar o cargo e a benvida a esta corporación municipal. Pasamos entón á parte resolutiva. Primeiro punto segundo punto da orde do día, a aprobación se procede das seguintes actas da sesión ordinaria de 28 de marzo de 2025, extraordinaria do 15 de abril de 2025 e extraordinaria do 12 de maio de 2025. Algo que comentar? Nada? Pois pasamos a votar entón. Votos a favor? Punto número 3 é a aprobación se procede do reconhecemento extrajudicial de crédito 5/2025. A vista do anterior, o pleno corporativo, na aplicación do artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990, polo que se aproba o regulamento orzamentario, acorda. Primeiro, continuar o procedimento na aplicación do artigo 22.2 do Real Decreto 424/2017 do 28 de abril. Segundo, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos justificativos de gasto antes indicados. Terceiro, ordear o pago dos justificantes de gasto relacionados segundo as disposicións da Tesourería. E cuarto, dar conta do presente acordo de intervención Tesourería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Bueno, este tema xa estaba dictaminado favorablemente na Comisión Informativa do LUMS. Non sei se quere facer algún comentario o Grupo Socialista, o Grupo Mixto. Pois pasamos á votación, por tanto. Votos a favor? Punto número 4. Aceptación se procede da cesión dunha parcela pola Comunidade de Montes de Zaragoza previa ratificación polo Pleno da súa inclusión no asunto do orde do día. Antes de pasar o asunto, temos que votar a súa ratificación por urxencia. As razóns que motivan a ausencia son as seguintes. O expediente encamiñado á aceptación da cesión polo pleno corporativo quedou ultimado o día 27 de maio tras a resolución das últimas dúbidas xurídicas co Servizo de Montes da Xunta de Galicia. Trátase dun expediente cuxa tramitación comezou no ano 2023 e unha vez ultimado debe procederse á aceptación da cesión para continuar a súa tramitación, elevación a escritura pública e posterior inscripción no Rexistro de Montes Veciñais e Man Común. Por estas razóns, proponse ao Pleno Corporativo que ratifica a inclusión na orde do día da sesión ordinaria do seguinte asunto: aceptación da cesión dunha parcela por parte da Comunidade de Montes Veciñais e Man Común de Zaragoza. Como xa se explicou na Comisión Informativa, non dou tempo a traelo o lunes e temos que meter hoxe por urxencia. Vamos a votar a urxencia antes de nada, entón. Votos a favor? Agora pasamos a ver a proposta, entonces. Sí. Gracias. O Pleno Corporativo, no uso das atribucións conferidas pola Lei 7/85 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, e Real Decreto 1372/1986 do 13 de xuño, polo que se aproba o Regulamento de Bens das Corporacións Locais, a vista dos antecedentes e fundamentos, acorda. Primeiro, aceptar a cesión por tempo indefinido e de balde dunha parcela de 487,30 metros cadrados, parte da referencia catastral 1504-3A 1030001, aprobada pola Asamblea Xeral Ordinaria da Comunidade de Montes Veciñais e Man Común de Zaragoza na súa xunta do día de 20 de setembro de 2021 e autorizada pola Xefatura do Servizo de Montes o día 14 de novembro de 2023, con rexistro de entrada 663. Segundo, a parcela cedida e aceptada polo Pleno Corporativo pasará a formar parte do viario existente, Estrada de Escabia a Pastoriza Rianxo.
Terceiro, formalizar a cesión en escritura pública no cumprimento do artigo 58 do Decreto 260/92 do 4 de setembro, polo que se aproba o regulamento para execución da Lei 13/89 do 10 de outubro para posteriormente ser remitido ao Rexistro de Montes Veciñais e Mancomún. Cuarto, notificar o presente acordo á Comunidade de Montes de Zaragoza e remitir certificado do mesmo ao Servizo de Montes para o seu coñecemento e efectos oportunos. Ben, supoño que como xa poderon ver na documentación, é a obtención dunha parcela para o Concello, entendemos que iso é beneficioso sempre e además que era algo que xa se viña utilizando desde fai moito tempo. Non sei se queren facer algún comentario o Grupo Socialista. Non, ningún comentario, sí. Evidentemente, se os veciños queren facer a cesión, non somos nadie para poñernos isto, evidentemente. Sí, bueno, a nós surxenos algunhas dúbidas técnicas tamén, non nos dou tempo a estudiar ao fondo, por iso nos vamos a este, pero é que no documento falase que para ampliar o vial, pero nos documentos falase que para ampliar o vial é máis para, noutros sitios dos documentos falase que é para o xiro do autobús. Entón, queríamos saber cal era a súa función en sí, porque nestes momentos cédese ao Concello, pero unha vez que esa cesión deixa de ser para o que se cede, volve a repercutir na Comunidade de Montes. Entón, se é para o xiro do autobús, unha vez que ali non vayan autobuses, iso xa automáticamente pasa outra vez a mans da Comunidade de Montes. Se é para facer o vial máis grande, e hasta que o vial non se quite de aí, que non se vai sacar, non pasaría para a Comunidade de Montes. Entonces temos esa dúbida. Bueno, que me corrixa a secretaria aquí neste caso, pero polo coñecemento que temos, mentras o Concello lle siga dando uso a esa parcela, sea como viradeiro do autobús, ou sea, valorando a posibilidade de ampliar o vial e demais, esa cesión é indefinida para nós, non vai ir de volta hacia a Comunidade de Montes. En principio non, ou nos termos nos que autorizou o Servizo de Montes, no seu informe favorable. Claro, que por iso a mí me xurden dúbidas técnicas, porque como as cesións normalmente das comunidades de montes son para un crime específico, e como no documento se falan de dúas cousas, por iso non... Pero son dúas cousas complementarias. A virada da parada de autobús é porque é para formar parte desa ampliación de viario existente. Son dúas... É a mesma finalidade. É a mesma finalidade, quero decir... Eso ahora xa forma parte desa estrada. O que pasa que non constaba ese terreo como de... Todavía figuraba como é realmente da Comunidade de Montes. Entonces, bueno, pues para que... Como se está utilizando xa como parada de autobús desde fai moitos anos, bueno, pues era para que conste que o Concello ten cedido esa parcela, un pouco para regularizar unha situación xa existente, que foi informado, claro. Mais vais elevar a escritura pública, o que permite a súa inscripción, quero dicir, tamén dá unha seguridade xurídica nese sentido. O que acordou está no expediente que se lles foi remitido á Comunidade de Montes, o que poñía era ceder esa parcela para que sexa pública para a virada do autobús. Claro, é que por iso me surden a min as dúbidas. Claro. Bueno, pero a virada do autobús é para ese viario, claro. Para calquer tipo de vía a virar. Exactamente. Tamén podía vir para o camiño da basura, Claro. A ver, que da virada do autobús é que o uso que máis actual que se lle está levando xa, porque hai digamos. unha parada de autobús, pero... Vale, alguma cousa máis? Pasamos a votación entonces. Votos a favor? Abstencións? Punto número 5, a inclusión se procede de outros asuntos por razón de urxencia, que entendo que non temos... Pues pasamos, por tanto, a parte de control, que é a dación de contas da resolución da Alcaldía da 140-2025 a 290-2025, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local na sesión de 10 de abril do 2025, dación de conta do período medio de pago do primeiro trimestre de 2025, dación de conta do informe de intervención emitido ao abeiro do artigo 218 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, dación de conta do informe resumo control interno exercicio 2024,
Dación de conta no cambio dos membros da Comisión Especial de Contas. Punto número 12. Inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. Grupo Socialista, Grupo Mixto. Pasamos, por tanto, a punto número 13 de robos e preguntas. Como xa saben, e lles advirto, cando eu presido as sesións plenarias, salvo causas excepcionais, serán contestadas no seguinte pleno ordinario. Grupo Socialista. Hai dúas casas en Aldea Grande, duas casas que están en un estado de abandono bastante grave. Non é só o estado de abandono, senón que creemos que pode ser un período de incendio agora no verano, porque sale a vegetación polo tellado. Entón, quería saber se vai tomar medidas, se lle van mandar aviso a esas casas, aos propietarios. Eu sei que unha é complicado porque xa é de heredeiros, pero a outra foi comprada hai pouco tempo. Pero a verdade é que é un peligro porque están metidos no núcleo. Se estuveran longe, ainda podía, pero están, como haxa un incendio ali. E despois, gustaríamos saber cal é a posición do Concello referente á planta da mancomunidade. Pero xa, como se vai contestar no próximo pleno, prosigo. O lavadoiro de Arribas ten falta de amañar. Non sei se teñen previsto fazer alguna actuación ali ou están apoiados bastante. E gustaríanos tamén saber cando se van traer os orzamentos a pleno. Non sei cando teñen previsto de traeros. Despois hai outro tema aquí en Incluído, que nunha casa ali no medio de Incluído, que se puxeron as pedras ali fora, fixose como medio cierre, mas ben é para sentarse ali ou algo, pero o camiño é bastante estreito, costa pasar cun coche. Non sei se teñen pensado retirarllas ou que retire o propietario ou... E outro rogo é a carretera de Aldea Grande a Soane, que ten moita falta de barrerlle a gravilla que ten porque agora mesmo está máis estreita que antes. Porque amontenos a gravilla, os coches non poden marillar por medo porque hai unha capa bastante considerable de gravilla. E nada máis, non temos así... De acordo. Sobre a pregunta dos orzamentos, aquí que me corrixa a secretaria, pero, sí que, para información de todos, sí que xa estamos casi a punto de traelos e confiamos en traelos nas próximas semanas. Se non hai ningún imprevisto. Gostaríamos non saber se se vai facer un pleno extraordinario ou se vai... Vais a facer un pleno extraordinario e se pode ser este mes de xuño, esperemos que é o que esperamos. Grupo Mixto. Eu tamén traía a pregunta dos orzamentos. Gustaríame que se fixera tamén unha comisión informativa, porque é un documento bastante longo e extenso. Queríamos xa, se nos orzamentos xa podían vir tamén cambiadas a execución para que as comisións de festas todas poderan optar a ter unha solución nominativa, non só os que teñen as orquestas, xa que nos parece que hai unha comparativa bastante grande unhas festas como outras. Xa é unha cousa que se falar aquí neste salón de plenos. Despois, non era un robo, pero sí que me gustaría decirlo porque públicamente aquí dixémoslo varias veces que non se nos invitaba aos actos, etc. Teño que dar as gracias a Silvia porque sí que se nos invitou ao xantar dos maiores desta vez. Entonces, como tamén se critica por esta portavocía
unhas cousas, cando as cousas se fagan ben, pois tamén hai que recoñecelo, e entonces damos as grazas. Xa o dixemos públicamente na prensa tamén, cando foi a entrevista na entrada do mandato, que hubiera un cambio nese aspecto, pero saiu publicado o que saiu publicado, non saiu publicado todo o que un di. Entón, pois, darlle as gracias á concelleira. Despois sabemos que se está facendo unha ordenanza para as augas. Queríamos saber como vai ese tema, se hubiera delegacións ou que a primeira fase do proxecto, etc. Outra pregunta que tamén traemos é sobre a Mancomunidade de Cerro da Barbanza. Estamos nun momento crucial sobre a Mancomunidade, non se sabe o rumbo que vai seguir, cada concello ten unha idea distinta. Eu creo que este concello é un dos concellos máis perxudicados, porque a maior parte dos traballos son deste concello. Entón, dende aquí, gustaríame que se creara unha comisión entre os grupos políticos entre os portavoces, porque non sei se os portavoces todos están na Mancomunidade. Sei que no mandato anterior estaba Silvia, non sei se agora estás ti na Asamblea. Non sei, gustaríame que, por lo menos, se formara parte da Asamblea da Mancomunidade, que estudamos aquí para tratar e sacar unha postura en común e uns beneficios para o noso concello. Entón, gustaríame que se fixera unha comisión de traballo sobre este tema, porque ao fin e ao cabo, sabemos que cada alcalde, e polo que se ve nos xornais, ten unha idea distinta. Neste concello, teríamos que intentar sacar unha postura común para facer fronte ás demandas da Mancomunidade, porque xa vemos como ten 5 parado todas as cotas da Mancomunidade, que ao final ten un recorrido judicial porque non se quere facer as cousas como ten que ser. Entón, gustaríanos que se fixara esa comisión para tratar todos estes asuntos e intentar, non unha comisión consultiva, sino unha comisión de traballo para intentar sacar unha postura común entre os 3 grupos políticos. Despois tamén nos gustaría que, sabemos que, polo que se falou no pleno do inventario, do catálogo do inventario de bens, tamén os de X, que faltaban cousas e que se iban a facer fichas, entendemos que se van a facer fichas novas, como son os edificios de Lousame, por exemplo, da Aldea Grande, que faltaban por meter. Gustaríamos ter acceso a esas fichas antes de terrenas a pleno, porque se non tenemos moi pouco tempo para poder estudalas. E despois, temos bastante queixas de vecinos sobre a limpeza dos ríos, que, por exemplo, no Pesqueira, no Vilacova, etc., están os árboles polo medio, están cada vez o leito do río, a ter os árboles no medio está facendo presas, está arándolle para as terras dos propietarios que están perdendo terreo e están preocupados. Queríamos saber se no concello se vai facer algo, se vai falar con Aguas de Galicia para poder limparlos, etc. Algo máis, simplemente da primeira que fixo, se me corrixo a secretaria se me equivoco, pero a Comisión Informativa de Orzamentos o ano pasado xa se fixo antes do pleno de... Non recordo. Non, digo porque a presidín eu. Sí. Por eso digo que xa se fixo, entendo que este ano volverase, en principio, volverase a facer, salvo que, pase algo raro, pero sí, pero quero dicir que xa o ano pasado se fixo esa comisión antes do pleno extraordinario dos orzamentos e o normal é que se volva a facer. Nada, agradecerlle que recoñeza, digamos, ese cambio que di vostede de invitación. A invitación ao Iroite non lle chegou? Sí, pero, vale, digo porque dixo do... Non lle pregunto se vostede quería asistir ou non, digo porque nombrou o do xantar dos maiores, pero creo que se lles invitou tamén outro acto, vale, é dicir, simplemente era por saber se lle había chegado ou nada máis. Perfecto, pois se non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias a todos.